Ola, saudamos vos dentro do Centro Xove de Creación Cultural de Compostela e isto é Música na Almáciga, un programa no que vos convidamos a coñecer aos artistas e ás bandas que ensayan aquí, que buscan o seu oco e o seu público, ao mesmo tempo que a artistas novos que xa fixeron da música o seu oficio. Hoxe conversa con nós Martín Nove Louro, un artista que chegou pisando forte á música galega. Comezamos. Baby, que te estás como pa mollarte en pam, pa, pa, pam, pam, pa, pa, pam. Mami, que te estás como pa mollarte en pam, pa, pa, pam, pam, pa, pa, pam. Baby, que te estás como pa mollarte en pam, pa, pa, pam, pam, pa, pa, pam. Mami, que te estás como pa mollarte en pam, pa, pa, pam, pam, pa, pa, pam. Pois Martín Louro, Nove Louro, benvido á Música na Almáciga. Moitas gracias por invitarme. Non coñecías o espazo, non? Do Centro Xove. Non, oír a falar dele algunha vez porque o meu manager comentoume que había xente que ensaiaba aquí, pero non viñera nunca e a verdade é que estou bastante impresionado cas instalacións. Hai a quen lle costa moito, por exemplo, escoller nome artístico. Ti penso que xa eras Nove Louro en redes e así, non? Antes de que viñera pues, o éxito na música, non? Era Nove Louro, pero non era por nada en concreto, o sea, porque moita xente me pregunta que por que o Nove e todo eso, pero eu puxemo simplemente aleatorio. Que logo, bueno, o primeiro álbum foi Nove Noves. Sí, non correcto, aí, efectivamente. Eso sí que xa tiña que ver con Nove Louro. Sí, no, era ao final unha forma de falar rollo, pues, 9 personalidades de min mismo, non? A xente próxima como che chama? Martín? Agora máis 9. Nove? Antes Louro todos, pero ahora solamente chamar 9 xa. E se tiveses que explicarlle un pouco a alguén que ainda non te escoitase, non? Que é o que fai Nove Louro, que lle dirías? Pois que Nove Louro é un artista de música urbana en gallego, que non me gusta considerarme como de música urbana, ainda que sí que é música urbana, pero bueno, fago todo tipo de música, e nada, pois un artista que supoño que eu diría emergente, pero ahora a xente xa di que non é así, pero bueno. Claro, é que dicíamos na presentación pois, do programa que chegaches pois, pisando forte a nova escena galega. Ti síntelo así tamén? A ver, a verdade é que sempre comento que pasou todo como demasiado rápido, non? Sempre dixo que de sacar 9 noves a Capitol, pois hubo como un paso de tempo que foi super corto, pero en realidad como pasaron demasiadas cousas en ese tempo, non? Hubo moitísimos concertos, o novo álbum e todo, e nada, pois a verdade é que a recepción da xente foi increíble. Ti agardabas esta resposta a primeira vez que te subiches a un escenario? No, a verdade é que non. O sea, hubo moitos concertos da gira de Nove Noves nos que foi un cagado, por así decirlo, porque non sabía como iba a resonar a xente. Fun a sitios nos que nunca fora, entón non sabía, sabes, se me conocían ou non. Sempre dixo que hai un concerto que me quedou marcado, que fun a Baio, aos Premios Fouciño, e eu pensaba que non iba a haber nadie, porque era un día de frío, sabes, en plan... Ademais era 1 da mañá o concerto, e cando cheguei ali non había ninguén, fun cenar, e cando volvín para tocar, estaba a carpa petada de xente, e todo o mundo sabía todos os temas, o sea, cantei o primeiro e xa sabían todos, entón dixen, isto aquí está pasando algo que non me estaba dando de conta, sabes? Claro, porque facer desta paixón unha profesión, non sei se é algo non que xa soñabas ou que sucedeu. Sí que é verdad que sempre como que vin atractivo, non, poder vivir de algo artístico, pero a música como que me colliu de sopetón, sabes? En plan, empecé a facer temas porque me gustaba, e de repente, agora de un momento para outro, xa podo dedicarme a isto, que ao final é un privilegio que pouca xente pode conseguir. E nada, eu estou super ilusionado porque me falta moito por diante, espero, e de vivir cousas novas e conocer xente, todo o que está relacionado ahora mismo, pois encantado con eso. Porque ti de pequeno que querías ser? Eu de pequeno, supoño que futbolista, como a todos. Sí, xogabas ao fútbol, sí. Sí, xoguei ao fútbol, pero quedou un pouco durei. Con que música medrou Nove Louro? Que escoitabas? Con que música medrei? De adolescente ou de neno? Sempre dixo que escoitei todo tipo de música, o sea, os meus amigos escoitan a maioría todos música urbana, non? Que é como a moda de ahora, non? Pero eu sempre escoitei todo tipo de música, sí que é verdade que máis urbano, non? Pero en gallego, hasta que empecé a facer eu temas, non a descubría. O sea, por meu irmán, obviamente, que tocan de Rapans, claro. pero non escoitaba música como tal, non me poñía música en gallego para ducharme, sabes? Como que me tuve que poner a facela para darme de conta do que me gustaba, sabes? É como ponerme a explorar, sabes? Porque había un momento no que eu facía música en gallego e non conocía a nadie que facía música en gallego, entonces claro, tuve que poner a explorar a xente para, sabes? Que influencias tiveches? Que poden ser musicais ou non? Tamén poden ser de outro tipo, non, home? Pois na casa tes unha, supoño. Sí, no, o sea, meu irmán obviamente sempre tomo como unha influencia. Que dixemos, pero basicamente, pois Martín Louro é irmán de Xanma Louro de The Rapans. Sí. Claro.
pois diría eu que sei, os típicos en Senra, Cruz Cafuné, non? Que escuitei moito sempre e gustaronme moito. Por exemplo, no primeiro sinxelo que publicaches, non? Pois xa estaba aí Sí. a voz da túa avó dicindo, bueno, teño 2 artistas na casa, non? No, miña abuela contentísima, eu sempre intento falar o máximo posible nos temas de todo o que me rodea, é basicamente o que falo sempre, tanto da familia como dos amigos, como das vivencias que me pasan. Justame darlles como a súa importancia, non? Que a xente sepa que o importantes que son para mí na miña vida os meus familiares. Miña abuela, que foi a que me criou, pois amo con todo o meu corazón, encantoume poñela nese audio. Como foi a grabación dese audio? Foi casual ou repetístelo? Miña abuela mandame audios todos os días. Ai, De sí. feito, hoxe mandoume pola mañá. O sea, mandame audios todos os días. Ese día tocamos en Santiago, na Sala Sonar. Acabou o concerto, tiña audio de miña abuela. A medida que foi o proceso creativo do álbum, pois dixen, este audio podíamoslo meter ao principio, non? Como para darlle un homenaje, non? Do cambio que estamos sofrindo, non? De ser músicos por, sabes, por diversión a músicos que o mellor igual algún día é por profesión. Ese tema era Dios me libre, non? Que foi o teu primeiro sinxelo, tamén a canción que abre pois ese primeiro álbum, Nove Noves. Como ves agora ese álbum? Pois a verdade é que ainda me puxen outro día, se te dixo a verdade, para recordalo, non sei como fun capaz de facelo, o sea, Por que? É como que non tiñamos ni idea, sabes, do que estábamos facendo, e agora escuito, e parece que temos, sabes, que temos idea, pero non tiñamos ni idea do que facíamos, sabes? O sea, eu outro día reflexionei, en plan, sobre como fixen os meus males, e non me acordo ni siquiera o día de que grabei, nin como escribí, nin nada, sabes? Sei que está aí porque sei que fixen eu, pero non sei como fui, a verdade. O sea, sei que eu e Juli como que éramos dous nenos cunha pistola e poníamonos a probar cousas e inventar cousas, sabes? Por que non unha bachata en gallego, sabes? E cousas así. Ao final, pois, tener moito cariño por eso, non? Porque como que nos fixo aprender sin darnos conta do que estábamos facendo. Claro que ti tes ese compañeiro de viaxe que te acompaña en todos os temas, que é o teu produtor, Juli. Como traballades xuntos? Pois, mira, en Nove Noves fui algo completamente diferente a como fui en Amorrer. En Nove Noves, el mandaba instrumentales, como a maioría de temas de todo o mundo, supoño, e eu escribía por encima das instrumentales. Pero neste caso, de Amorrer, como estábamos os dous así bastante a mil, pois eu fixen as melodías todas escribindo. O sea, eu escribía unha letra, logo poñalle melodía, e eu co audio que mandaba por WhatsApp, el compoñía todo. O sea, que foron ao revés, unha maneira e outra da outra. Efectivamente, o sea, hubo creo que 2 ou 3 temas que xa estaba instrumental e gravei por encima, pero o resto fixamos todos de cero. Que eu escoitei algunha vez dicir pois, que confiabas moito non en Juli porque lle podías pedir calquer tipo de canción que a sacaba. El non ten fallos, sempre o dixo, o sea, é unha persona increíble, é un produtor increíble. Eu, o que diste, se lle pido unha instrumental, sei que non me vai fallar. E como é Amorrer? Contanos, como é para ti este novo álbum que presentaches este ano? Amorrer considero que é un salto de calidad no meu catálogo, na miña carreira, e sobre todo, creo que é como a forma de explicarlle a xente como maduramos eu e Juli, sabes? Tanto el como produtor como artista. As letras xa son como máis vale, estamos aquí, xa non estábamos ao show, sabes? Estamos aquí, entonces pues falo máis de como me sinto pois a día de hoxe co que me está pasando. Cal é a tua canción favorita do disco? Agora mesmo, sabes, que podes cambiar cada semana. A que máis me gusta e non se para é a que peor me está indo do álbum, imagínate. Sí? Sí, pero claro, encántame. Porque esas cousas, ti por exemplo, unha vez que rematas Amorrer, pensas que Peligroso vai ser o mellor a que máis escoito ou outra ou tal, non sei. Non pensas, pero sí que reflexionas sobre, obviamente, un mambo electrónico. Hai pouca xente de Galicia que non lle goste, sabes? Pero despois non se para, é un tema que fixen con Chris Indian, que é un produtor de aquí tamén, que agora está en Madrid, pero bueno. Encántame a súa música, entonces fixeme moita ilusión facer o tema con el, como o tema que máis me gustaría a min facer, sabes? En plan, fixeno por eso. É un disco no que colaboran pois tamén outros músicos pois da escena de agora, pois Tictesú, Cortío, non? Como é a túa relación, non? Coa escena da música urbana hoxe e como a ves ti tamén? Pois a miña relación é genial. Conseguimos como crear unha familia, aparte da familia que temos todos, que é a familia da música en gallego urbana. Todos nos axudamos a todos moitísimo. Se nos fai falta calquera cousa, sei que vai haber alguén que nos axude, sabes? Por exemplo, se hai un que ten un concerto e lle fai falta que vayamos a tocar o tema, estamos todos xuntos e vamos a ir, sabes? Que iso, ao mellor en outras escenas, pois non é tan, sabes, tan fácil. E sí que é verdade que temos unha relación todos genial, todos nos levamos ben, facemos temas entre nós, que tamén ao final pois tamén nos axuda como a sair todos xuntos, sabes? Xa.
obviamente se tira un do carro non é o mismo que se tiran 5. Faltan aí voces femeninas ou que? Sí, no, sempre falan. O está Aldara, que fai o temas en Jallejo, Sí. que me cae moi ben. E sí que é verdad que ojalá co paso do tempo pues, vayan saindo máis músicos urbanos en Jallejo, femeninas. Nos imos coñecer aquí a unha música que ensaia aquí na Almáciga, que además te dixo unha pregunta para ti, así que estate atento, Sí. unha artistaza, porque en cada programa queremos vos ensinar un pouquiño da vida deste Centro Xove de Creación Cultural de Compostela, e hoxe imos coñecer a Queen Randy. Son Queen Randy, artista urbana. Estamos presentando o noso disco Zorra Despiadada coa miña equipa, Elesuco, DJ Misa, a nena, e máis corpo de baile e demais. Ella, Randy a raíña, escoita. O nombre Randy é o meu nome que teño desde fai moitos anos. E logo decidín xuntalo con Queen, que é máis recoñecido polo dancehall ou polo tema latino e tamén a parte de reina, de raíña. Sempre estou no fallado, sempre. Os bulebules escoito falar a xente. Sempre estou no fallado, sempre. Os bulebules escoito falar a xente. Pois eu coñezo a estas raíñas de fai xa moitos anos. E un día, pois, dixo, bueno, acabou o álbum, e dixo, olha, por que non ves a facermos coros, porque, bueno, ti tes así soltura e tal, e a min facíame ilusión, non? Eu amo meu barrio, estou en Concheiros, penso a vida dende o cruceiro, a Randy a raíña, zona forasteira é a tua veciña. Eu marco control, a miña mente é o meu motor. Eu marco control, a miña mente é o meu motor. Eu precisaba dun local onde poder ensaiar todo o show dunha forma profesional, porque na miña casa os meus vecinos non é en el plan, non? Contactamos co Centro Xove, a sala de ensaio é unha maravilla, entón eu cando cheguei aquí dixen, wow. Os bulebules escoito falar a xente. Sola veciña, te sei que falas, dimo a cara, o cala a boca, cala a boca, cala a boca, cala a boca. Os meus referentes sempre foron o rap, o trip hop, tamén molame moito o reggae, o dancehall, todo o que é a música urbana. Non hai unha vida correcta que serva, vou a cantar para que todo ferva. Non tes palabra, vai tan merda, non me cuestiones, non son como a ti queres má fundir. Entraron moitas mulleres, agora tes moita representación e referentes mulleres, entón penso que ha mellorado moito, pero bueno, ten tamén todavía os grupos completos de mulleres non son tantos, hai que seguir facendo. Non é unha cuestión de enfrentamento de homes e mulleres, é unha cuestión de feminismo, non é intentar non posicionarse, es que o feminismo non é contrario ao machismo, non ten nada que ver, non? Eu he traballado con moitos homes da industria que tamén respetan moito a música das mulleres. De feito, creo que tamén os homes agora anímanse moito máis a facer colaboracións, que é verdad, temos que estar tamén xuntos en estos, que senón. O meu camiño, non imito a ninguén, non me limito, non se quero caer ben. Cala a boca, chora túa nai, padanas que van de Jedis. Critican o que ven, pero queren o que son. Todos saben moito, ninguén de acción. Critican o que ven, pero queren o que son. Todos saben moito. Pois expectativas, a ver que podía ser capaz sin un asente, sin selo, sin manager, sin booking, de facer unha xira, de facer un proxecto, aínda que caseiro, aínda que non vivo disto, profesional. Entón, a seguinte expectativa, probablemente gustaríame facer un EP. Son a raíña, desde que falas, dimo a cara, o cala a boca, cala a boca, cala a boca, cala a boca. Ey yo, GRJ, yo. E queríamos preguntarlle a Novelouro canto tempo dedica aos ensaios do seu proxecto cando ten concertos. Son a veciña, desa que falas. Pois deixábanos, Queen Randy, esta pregunta para ti, así que contanos canto tempo dedicas, non, a preparar e a ensaiar os shows. Creo que a resposta perfecta é menos do que debería. Sí. O sea, é que teño a figura de meu irmán tan cercana que vexo que ensayan todos os días.
Ou prácticamente todos os días. A ver, tamén porque... Tamén é diferente, son unha banda, claro. Sí, no, pero sí que é verdad que eso como que, sabes, sale mo irmán da casa despois de comer e dime, vou ensayar, e dixo, quédome no sofá así como, joder, non vou ensayar, sabes, teño que ensayar. Pero no, sí que ensayo, obviamente sí que ensayo como DJ, ahora na gira de Amorrer vou levar técnico propio, que o ano pasado non o levei, vou facer ensaios con el, e sí que lle vou meter máis caña porque obviamente o directo é máis importante do artista. Porque como cambian entón as túas cancións, non de ou que proceso, non, siguen do álbum ao directo? Pois non sempre son todas igual, por exemplo, en Peligroso está grabada nun tono baixo, grave da voz, en directo canta en alto, o sea, porque creo que así a xente gustaría máis. E sí que é verdad que descontrólame bastante nos temas que son como máis eufóricos en directo, o sea, ti escutas un tema de Mambo Meu en Spotify e dache por bailar, pero no directo vamos a reventarnos. En plan pogo. Sí, no, claro, o sea, eu sempre dixo que hai, no meu directo hai 3 partes do concerto, unha é a parte de estar triste, que sempre hai que meter un pouco. Despois hai unha que é a parte de estar contento, e logo está a parte de bailar e reventarse. De ti, por exemplo, dice que pues eso, que destacas porque as letras son persoais, ou incluso se fala de xeracionais a veces, ou así. Ao final, pues tamén son letras de amor, desamor, de ligoteo, de saíra, de cosas así. É unha forma diferente de contala, sabe? Hai moita xente que fala do amor, pois hai moitas formas de falar do amor, non? Pero eu creo que eu falo do amor desta forma máis sentimental da persona, e sempre como cuido eso, de que a xente pois, se sinta identificada cas cousas que me pasan a min, porque igual a él lle pasou algo parecido, non? E creo que na miña generación, todos estamos como jalos sin cabeza, a veces, entonces pues, eso fai que conecte con moita xente. Por que dis iso? Porque o sintes así, sí? No, porque estou o sea, eu teño unha parexa estable, contentísimo con ela, pero hai moita xente que, obviamente, con 21 anos, sabes, pois con 20, con 19, con 18, o meu público basicamente máis fiel, pois todos andamos explorando polo mundo a ver que atopamos, non? Ah, polo sin cabeza referías a eso. Sí, claro. Vale. Sei que te referías á vida en general, non solo ao amor. Sí, a vida tamén, pero o amor sobre todo. En ese sentido, como escribes? Como é o proceso de escrita para ti? Pois eu nunca escribo, nunca me forzo a escribir. Sí que teño amigos que un día din, vale, teño que facer un tema tal, vou a poner a escribir. Pero todos os temas que fixen de Amorrer, fixenos, rollo, estou nun sofá, veme unha idea, escribo. Estou pola calle onde máis se me ocurren cousas, non sei por qué. Vou caminando, o sea, caminar, non sei que pasa, pero... Bueno, moita xente di que é bo para eso, o sea, ponerse a camiñar pola calle sin un móvil e sin nada. Venen ideas e despois apuntas no móvil e ao chegar a casa xa como, sabes, con as ideas que teño, ponenme a falar sobre eso. E nada, despois xa, como unha vez teño o texto diante, intento darlle unha melodía, non? Que é o que máis te sorprende deste momento, desa acollida da xente? Creo que me parece unha locura o que está pasando con toda a escena de que ahora todo o mundo vai ver concertos de música urbana en gallego, que igual antes era, sabes, algo moi complicado. Cada vez hai máis xente que fai música de urbano en gallego, e para mí é importantísimo que se mantenga este género porque é algo que ten que estar. E eu escoiteiche pois, que quedaras así como moi contento unha vez que fuches ao colexio no que ti estudaches, non? En Muros a compartir pois, o tempo coa cativada. E que che contaron? A ver, porque os nenas e nenos son moi sinceros tamén. Sí, no, ao final ese día estuvo genial. Fomos a dar unha charla ali ao Cole de Louro, os nenos estaban contentísimos porque nós para eles ao final somos pois como non tampouco somos os seus ídolos, pero sí como as referencias, non? Saben todos os temas, hai nenos que saben todos os temas, sabes? E para min eso é algo do que podemos presumir porque, conseguir que un neno se aprenda letras en gallego de sabidos cantos temas, sabes? É algo moi bonito. Incluso hai nos que xa na escuela xa rapeando, sabes? En plan... ojalá eso sexa por moitos anos máis. Ti crees que nese sentido, pois esa nova escena da música urbana en galego, pois sí que pode ser unha moi boa aliada, en todo caso, a música en xeral para gañar os galegofalantes, por exemplo? Sí, no, por suposto que sí, porque ao final a día de hoxe a música que máis se escuita pois a miña generación é urbano. Entonces, para conectar con eles, que haba xente que no seu día a día fala castellano, pero igual lle fai clic na cabeza, non? Polos temas que escuita, pois empeza a falar gallego, que está pasando de verdade eso. Creo que é moi importante a labor que facemos e cantos máis galegofalantes consigamos con isto, pois
benvido sea. Este show, por exemplo, que fixeches na Capitol, titulouse A noite dos non mortos, o disco chamase A morrer, hai unha canción que se chama Estaremos mortos, que tes aí coa morte, contanos. Pois, algo pasa aí. O nombre puxenllo porque é como que é unha reflexión sobre que hai que disfrutar mentras estamos vivos, non? E os momentos que pasemos, porque eu sempre falo con os familiares e todo que eu isto que me está pasando, pois obviamente non sei hasta canto vai durar, non? Entonces, pois, celebrar todos os días que de concerto ao máximo, disfrutar como un neno, e cando se acabe, pois, dicir que se acabou e que non o poden disfrutar máis, non? Entonces, pois, que a xente se sinta como a min, e que tamén disfruto ao máximo de toda a miña carreira, e por iso lle puxen ese nombre. E o de Estaremos mortos, pois foi tamén como... É un tema un pouco egocéntrico de eu e meu irmán, de que cando o resto cheguen onde estamos nós estaremos mortos. É unha reflexión... Bueno, é así unha cousa da música tamén, desa linguaxe, non, da música urbana. Sí, hai que ter un pouco de amor propio de vez en cando, que non suelo telo. De feito, cando fago un tema así, rollo máis egoísta, sempre me din, hostia, non sabía que tienes esa faceta. Que consello lle darías a un artista, a unha música que este empezando agora? Un consello que me gustaría que me deran a min cando empecé é que seas ti mismo sempre. A xente vai valorar que seas ti mismo e que todo o que fajas sale de ti e que non copies a nadie, que non intentes ser como a nadie. Eso, para min, é o máis importante que te poden dicir. Ti que, bueno, te sumaches non, pois, ao oficio da música, non, en pouco tempo, e tamén é un oficio que ten moitas caras, porque falamos de crear, de escribir, de producir, de gravar, dos directos, pero logo está a comunicación, a burocracia toda, que para isto tamén estamos managers, etc., pero hai moito traballo. Nese sentido, para ti, que é o máis agradecido e o máis tedioso, o que menos te gusta facer? A ver, obviamente o mellor é estar xa no concerto e ter todo o traballo feito. Claro. Pero sí que é verdad que estás todo o día co teléfono, que si hai que conseguir unhas flores para poner no escenario, que si hai que conseguir unha lona para a mesa do DJ, que si a que hora é a prueba, que si despois da prueba hai unha entrevista de media hora, que ao final a min todo o que fajo, o sea, encántame todo, non, pero é como que hai momentos de que faz e paras e dis, buah, hoxe non parei, sabes? E ao final son cousas que tens que facer, sabes? Ojalá sea así sempre, sabes? O meu traballo a mí encántame, hai moitos traballos que son obviamente peores, que tens que estar a 1000 todo o día, pero sí que é verdad que a música a xente igual pensa que é solo estar no escenario e xa pasou, pero tens que construir todo o que hai nese día, non no escenario. Eso leva traballo. Pois nos gustaríanos despedirnos tamén véndote no escenario, así que nada, Martín Louro, Nove Louro, grazas por acompañarnos hoxe aquí a Música na Almáciga. Gracias a vos por invitarme. Quedamos escoitando a Nove Louro. Hola, son Nove Louro e isto é Peligroso do meu novo disco Morrer. Yeah, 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 yeah. Yeah. Non estaba pensado que fóramos mozos, pero baby, nunca vi un corpo tan comerse todo o día non se fai un palajoso, falme caso porque careo non son mentiras. Baby, que te estás como pa mollache en pam, pa, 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 pam, pa, pa, pa. Mami, que te estás como pa mollache en pam, pa, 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 pam, pa, pa, pa. Baby, que te estás como pa mollache en pam, pa, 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 pam, pa, pa, pa. Mami, que te estás como pa mollarte en pam, pa, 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 pam, pa, pa, pa. Quieres fuego, que tal si por la noite na festa prendemos un fly mientras vemos os fuegos. Cando vin esas caderas gozando, bebé, ti estás mal. E tes que ter cuidado porque como me da neura, peligroso, peligroso. O chándal negro pola nai que parece como traxe dun mafioso, dun mafioso. É cero ego, xa poderei pejar un álbum inteiro que me chupa a polla, ti eres o primeiro. Desde aquel día os dous chegando hasta o suelo, rompendo as baldosas, pareces, yeah. Baby, que te estás como pa mollache en pam, pa, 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 pam, pa, pa, pa. Mami, que te estás como pa mollache en pam, pa, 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 pam, pa, pa, pa. Mami, que te estás como pa mollache en pam, pa, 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 pam, pa, pa, pa. Baby, que te estás como pa mollache en pam, pa, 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 pam, pa, pa, pa. É o novio que che ven outra vez, porque movas os pés e te poñas traviesa.
que te pones traviesa. A morrer, babe. Yeah, yeah, yeah. Pa, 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 pa.